Ribeira busca emocionar co baile coa mostra de line dance impartido polo taller Alecrín. Tamén haberá espazo para o baile social, mestura de diferentes ritmos e bailes en parella. O pasado martes 29 de abril foi o Día Internacional da Danza e Ribeira contará cunha proposta especial para celebralo. Trátase dunha actividade recollida no Maio Cultural, a mostra de line dance e baile social Emocionate co baile, impulsada polo taller Alecrín. O escenario escollido para facelo será o Paseo do Malecón, onde comezarán os bailes a partir das 6 da tarde. O 4 de maio, en concreto, o domingo, imos a facer esa exhibición en colaboración ca Concellería de Cultura. Vai a ser aquí no Malecón, en aberto, no caso de que non choiva, todo apunta que vai a chover, por tanto, pois celebrarase na carpa municipal, que xa está reservada, collemos perfectamente para poder velos danzar. É certo que nesta época do ano pois aproveitamos para facer as actividades en exterior, sempre luce máis, pero ben, pois debido á zona na que vivimos a veces se tornan as cousas. Aínda así eu animo a que pois eso, pois que estén animadas, que fagan igualmente a actividade con toda a ilusión, porque a carpa municipal pois collen perfectamente. Sobre a exhibición afondou o profesor do taller Alecrín, Francisco Muñiz. Este ano temos un programa que se titula Emocionate co baile. Emocionate era o noso eslogan de todo o ano e o que estamos intentando é provocar a xente para que saque de dentro ou cambie un poquinho de perspectiva cando ve as cousas. Neste caso, o baile, o movimento, a danza, que non é outra cousa que o que fixo Jean-Georges Noder, que foi o que é a quen se lle dedica este día, do 29 de abril, en todo o mundo, como Día Internacional da Danza. Este persoeiro creou o ballet de acción, é dicir, foi o que introduxo a emoción no baile. E iso quere amosar e transmitir no seu curso. Este domingo, diferentes participantes dos obradoiros do taller Alecrín bailarán en Ribeira. En sí, vai a ser unha mostra de line dance e baile social. Line dance, como nos definimos o baile en liña, a nosa modalidade individual, e baile social é unha mestura de diferentes ritmos e propostas de baile en parella, desde tango argentino, estándar, latino, swing, etc. Vale? Entón, o que vamos facer é, con ese fío conductor de emoción, unha andaina polo mundo do baile. É dicir, vamos a levar a experiencia que nos produce pensalo, velo ou facelo, non? Que nos produce facer danza, que nos produce mirar a danza. A través de diferentes bailes, Muñiz apuntou que se trata tamén dunha clase aberta. Vai a ser unha presentación cos alumnos en directo, unha locución previa falará de cada un dos bailes e da proposta emotiva de cada un deses bailes, e a partir de aí desenvolveremos a coreografías, xogos, hai varias propostas, 12 propostas exactamente, que van desde a propia coreografía de line dance hasta un cha-cha-cha colectivo que vamos facer, e unha sorpresa final. Onde se intentará dar un paso máis. Este domingo, a partir das 6 da tarde, o baile será protagonista en Ribeira.